En rolda de prensa celebrada hoxe na sede do Partido Popular de Lugo, compareceron a nova presidenta da Deputación, Elena Candia, e o presidente do Partido Popular Provincial, José Manuel Barreiro. Barreiro foi o primeiro que tomou a palabra e, tras felicitar a Elena Candia polo seu nomeamento, declarou que o novo goberno provincial vai traballar para todas as persoas e todos os concellos, sexan da cor que sexan. Elena Candia ten capacidade para sentarse a falar e a negociar con calquera outra forza política, sempre con un único criterio, que non é outro que a defensa dos intereses de todos os, a todas as veciñas e de todos os veciños desta provincia. E isto é no que nos vamos a estar centrados, que, como lles decía, non debe ser novedad, porque é no que levamos traballando pues, desde fai moitos anos, e nesa dirección vamos a seguir actuando. Esta presidencia, permítame que o diga, compártoa cos meus compañeiros, cos que formaron parte da anterior corporación e tamén cos novos deputados que tomaron posesión no día de onte. Sen presa pero sin pausa, hoxe empezamos a primeira acción dentro do marco das nosas responsabilidades de goberno, que non podía ser de outro xeito que os traballadores da institución. Creo que ningún político que asuma responsabilidades de goberno pode planificar ningún proxecto a marxe dos traballadores da institución que representa. Ese foi o primer xesto para transmitirlles que queremos continuar facendo as cousas que se facían ben, corrixir aquelas que se facían mal e mellorar aquelas que entendemos que se poden facer mellor. E sempre sendo coherentes co que pedíamos cando non estábamos no goberno. Onte decía, e hoxe creo que cómpre recordalo, que triunfan as regras da democracia e que desgraciadamente sigue sendo noticia que gobernan os que ganan. Fíxose xustiza, pertenezco a un partido que nunca perdeu as eleccións nesta provincia. Pertenezco a un partido que sempre tivo a representación maioritaria na corporación provincial no 2007 e no 2011. Agora, por diversos motivos que non deben ser os máis importantes nin os protagonistas, volvemos ao que é acción natural e ao que percibimos de apoio constante tanto dos propios traballadores da institución como dos veciños desa provincia. O calor e o apoio de ser a forza maioritaria. Vamos a facer acción de goberno e convertir esa institución nunha casa de concellos, o que sempre reclamamos. Que deixe de estar ao servicio de unhos poucos para estar ao servicio da maioría. Con transparencia e que se é presumindo do que somos, pero porque realmente o facemos. Sempre criticábamos, cando estábamos na oposición, que esa institución tiña unha distancia moi longa entre o que presumía de ser e o que realmente era. Non era unha institución transparente, que vamos a intentar facela, nin era unha institución que asumira as únicas competencias que teñen as deputacións, que é axudar e cooperar os consellos técnica, económica e xurídicamente. Ese é o noso compromiso con todos os lucenses. Non outro, ningún pacto en ninguna outra maniobra vai a marcar os nosos tempos. Con total cercanía, a poboación e pensando sempre que as primeiras decisións que marquen a prioridade na nosa acción de goberno sexen destinadas ás persoas que máis o necesitan. E, sobre todo, con moita humildade, sen ninguna euforia e con moita coherencia co que levamos dicindo os últimos anos, pero recordando 1000 veces que estamos aquí porque se ganaron as eleccións. E iso non hai nada que o legitime máis que o apoio dos cidadáns. Así o dixen desde que tomei posesión e así o vamos a manifestar no día a día na nosa acción de goberno. A Semade recalcou, como xa o fixera no discurso de toma de posesión, que accede ao cargo con moita humildade e que traballará para toda a cidadanía.